Pechar ás 3 da mañá e prohibir o baile dentro dos locais. Estas son as dúas normas máis polémicas que o Ministerio de Sanidade quere impoñer ao sector do ocio nocturno para permitir a súa reapertura. Queren que traballemos como unha cafetería, pero entón, porque estes últimos 10 meses non nos dixeron, mira, se queredes traballar, podedes traballar como unha cafetería. Non ten sentido que nos digan eso agora. Somos locales de ocio, somos locales onde a xente ven a olvidarse dos seus problemas, a bailar, e bueno, pois a tomarse pois unha cervexa ou unha copa dunha forma distendida e sempre cumprindo as medidas. Estas condicións volven tirar polo chan o ánimo dun sector afogado dende o comezo da pandemia. Insisten en que son o garante dun ocio nocturno seguro, alonxado das imaxes que deixan as festas privadas e os botellóns. E as medidas, que a ventilación do local, son as máscaras, son pois distancias entre os grupos, se estaba facendo moi ben o ano pasado, no verán pasado, entendemos que con eso é máis que suficiente. O poner un límite horario, como din eles, ata as 2 ou ata as 3 da mañá, o único que vai provocar son máis botellóns en domicilios privados, máis botellóns na calle. Pesa especialmente a incertidume a falta dun plan específico e claro para permitir que o sector recupere a actividade. Non sabemos que facer. Que vamos ter que poñer mesas dentro dos nosos negocios a maiores? Vamos ter que facer unha inversión grande para un mes, que levamos 15 meses de pandemia, 15 meses onde quizás seamos o sector máis perxudicado, 15 meses onde non hai un plan de axuda directa hacia o noso sector, 15 meses criminalizados e 15 meses abandonados totalmente á nosa sorte. Tamén critican a falta de diálogo á hora de deseñar estas normas, sen contar coa opinión de representantes do sector do ocio nocturno.